Pois eu participo no programa con Diana, que é unha rapaza de Colombia, e xa temos quedado así un par de veces, e o que facemos é quedar entre unha horiña e media ou dúas, unha vez á semana, e nada, damos un paseo pola cidade, imos falando, paramos a tomar algo, unha das veces sí que fomos a ver pois un espectáculo de rúa, por facer así algo distinto, e, bueno, basicamente falar, non? Sí que temos moitos temas en común, porque nas fichas que cubrimos para o programa, pois sí que xa poñemos como cales son os nosos puntos en común, ou que actividades que de ocio nos gusta facer, entón a verdade é que hai moito do que falar. E nada, do que se trate de animar a xente a falar galego, tamén é unha oportunidade para nós, pois para coñecer cousas de outras culturas que temos máis afastadas, pois neste caso eu estou coñecendo moitas cousas de Colombia grazas a Diana, entón pois é algo que nos favorece as dúas partes. Entón pois nada, facer así como un ánimo a xente que non é nada, é ter un pouquiño de tempo e falar galego, ou seja que é algo que casi calquera pode facelo, así que animar a xente a participar.